un saúdo, Boa bueno, tarde. ainda que queda lonxe un pouco xa, foi claro penalti, non? O do outro día en Tenerife, porque David Rodríguez faixe unha cambadela e termina no césped. Bueno, desde o meu punto de vista eu creo que sí que é verdad que ahora por moito que falemos desos non nos vai a devolver eso, pero bueno, desde o meu punto de vista, como xa che digo, foi para min, caro penalti, non? Bueno, como sentiches esta nova reaparición despois da túa lesión? Porque deixaches no céspede boa sensación, non? Tanto en ataque como en defensa, a imaxen que transmitiches foi boa. Pois sí, encontreime bastante ben para vir dun tramo de estar parado, non? Dadas as circunstancias foron casi 2 meses, non? Que veño de non xogar, de non estar co equipo, a verdade é que me encontrei moi cómodo, moi a gusto e nada, ahora pouco a pouco ir collendo ritmo, non? Precisamente, somente che falta coller minutos, non? Para coller ritmo. Está a lesión totalmente curada xa. Sí, por sorte sí que é verdad que hubo aí un tramo na lesión un pouco complicado que volvía e parecía que estaba todo ben e non acababa de terminar de encontrarme ben, pero sí que é verdad que agora despois de que lle demos un pouco máis de marxen a esa lesión, pois encontrome moi ben e a verdad que cero molestias, non? Bueno, segunda xornada consecutiva na que o equipo está no top 5 na promoción de ascenso. Que supón isto a nivel mental e psicolóxico de reforzo para o equipo, Iago? Pois eu creo que é positivo, non? É positivo porque estáse vendo reflexado todo o traballo que levamos facendo dende que empezou a Liga. Si que é verdad que vamos pouquiño a pouquiño, é verdad que os pasos son hacia adiante, que é o máis importante, e manternos aí, que agora ven o tramo final que vai ser bastante complicado, non? Bueno, estades aí un gran número de equipos, prácticamente que para 3 postos, tendo en conta a distancia que leva o Fortuna. Bueno, como analizas a situación? Si ves algún equipo máis forte que outro dentro dos que estades aí a pelexar pola promoción? A verdad que moito máis aló non vamos ir deste partido, vamos ir partido a partido, vámonos poñer a mentalidade no Castilla, que é o rival que nos toca este fin de semana, afrontalo da mellor maneira posible para intentar sumar diante da nosa afición e iso un pouco, non miramos moito máis aló do rival deste fin de semana. Precisamente o Filial Blanco, que trocou de adestrador por mor da ascensión ao primeiro equipo de Arbeloa, agora ven co lote de Lerma, ten tamén digamos, moitos cambios no plantel, non? Por mor das convocatorias do primeiro equipo, por mor das lesións, non sei que Castilla te esperas de cara ao partido do sábado. Pois eu creo que ten unha plantilla moi longa, eu creo que cada xogador que entre no lugar do que non está vai aportar moito, porque son, como ben che digo, son xogadores moi bons, con moito talento, e vámonos encontrar un pouco iso, non? Un equipo con moi talentoso, con moito pé, pero bueno, nós vamos intentar facer o noso xogo e contrarrestar as súas armas, non? Bueno, prevés unha pelexa pola posesión de balón, porque a vos gusta ter a iniciativa a través da pelota e a les tamén. Sí, nós vamos intentar xogar as nosas armas, se iso ten que vir por ter máis a pelota, pois vámoslo intentar. Sabemos que o equipo rival tamén lle gusta moito ter a pelota, pero bueno, se conseguimos facer as nosas armas máis fortes, eu creo que por aí vai pasar o partido, non? Bueno, sacades da casa que neste treito final de temporada Iago pode ser decisivo, non? Amarrar cantos puntos poidades no Anxo-Carro millor. Sí, está claro que todos os partidos na casa van ser moi importantes e os máximos puntos que saquemos pois vainos vir moi ben e se xa conseguimos rematar eso con facer algún punto fora da casa, pois moito millor, non? E ti voltarás a xogar no Anxo-Carro depois deste parón, bueno, imagino que contento. Sí, moi contento, ademais vin durante a semana que a xente se está involucrando, está vindo ao estadio e a verdad que estamos moi contentos, que a xente se sinta reflexada co equipo e nada, agradecerlles que veñan este sábado os máximos posibles, non?